Que hai, familia? Bueno, imos cunha receita destas que vos vai a encantar. Vamos a prender o forno. Vamos a poñelo, funcións de cocción, moi ben. Así, función por riba e por baixo. Moi ben. Vamos a poñelo 180 graus. Aí está. Funcionando. Perfecto. Bueno, imos facer unha receita un pouco internacional, pero bueno, como xa sabedes, hoxe en día facemos, así como fan empanadas en calquer lado do mundo, nós tamén facemos receitas de outros lados. Neste caso vamos a facer unha quiche. Unha quiche que vai a ser, xa vedes, con este lote de ingredientes que temos leite, tona, temos ovos, unhas verdadiñas, temos tomate fresco e tomate seco, que utilizan moito en Italia. Temos un queixiño San Simón da Costa para botarlle por riba e gratinalo, que vai a darlles un puntiño de afumado. E logo vamos a facer un pesto. Un pesto, un preve que vamos a botarlles a esta quiche, que lle vai a dar un sabor especial. Pero bueno, precisábamos para esta elaboración un queixo un pouco especial, unha mozzarella. Pero unha mozzarella feita aquí en Galicia, con leite das nosas vacas. Mozzarella que sei que Rafa é quen de conseguila, pero destas boas ademais. Rafa, consíguenos a mozzarella. Oído en Carballo, chef. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E non vou a Italia porque en Galicia temos queixo mozzarella, que é o que ti precisas e ademais é moi bo. Por certo, sabes ese que di... Perdón, ten pastillas para a paciencia? Que si, que xa é a primeira vez como preguntas hoxe. Home. Felicità, e un bicchiere di vino con un panino, la felicità, e lasciarti un biglietto dentro al cassetto, la felicità, e cantare a due voci quanto mi piace la felicità, felicità. Estou con Carmela, da queixería, podemos decir queixería? Sí, La italiana. la italiana. Primeiro, que é a mozzarella? La mozzarella es un queso fresco que se elabora con la leche más fresca que se pueda conseguir, porque al revés no se podría elaborar la mozzarella. Es un queso típico de Italia, del sur, no del norte. ¿Que dónde eres tú? Claro, y es un queso que lleva su nombre por el corte que le se da. Ajá. Porque a Italia mozzare quiere decir cortar, el corte, que después os puedo enseñar el corte col dedo. Vale. Se corta así. Entonces, este corte es mozzare, por eso se llama mozzarella. ¿Cómo se fai? Se pone la leche en una pota grande, Sí. le se pone cuajo y cuando la leche ha cuajado se corta en cuadros Sí. hasta que el suero salga fuera de la cuajada y queda solo el queso. Entendido. Cuando está el queso, el suero por su cuenta, se puede elaborar. Elaboramos con agua caliente, que llega a no menos de 95 grados. Vale. Entonces, llega por dentro y hasta que se derrite, hasta que se vuelva suavita para poderla trabajar. Entendín, Eso. entendín. Dime unha receita ou como se come este queixo. Este queso. A mí me encantan las croquetas de patatas. Le digo eso porque aquí tenéis las croquetas que son de bechamel, Sí. que son ricas, están riquísimas. Sin embargo, a Italia hay otra costumbre. Se ponen las patatas a hervir y cuando se puede hacer como un puré, pero no así tan sin leche en este caso, ¿no? Un puré de patate con queso parmesano, con un poquito de perejil, pimienta, todos los sabores que cada uno prefiere. Y por dentro se le pone, se hacen bolitas pequeñas, se hace como un agujero y por dentro se pone mozzarella y se cierra otra vez con las patatas. Vale. Pois Y se fríe. teño claro. Y se fríen en Ostras, pan qué rico. rallado, huevos y van
a freírse en una... Bueno, Miña nai. y están buenísimas. Eu creo que estou no sitio que acertamos. Sencillo. O equipo do Estachevo acertamos sempre, imos onde está o mellor produto, no kilómetro cero. Eu non é, kilómetro cero, me decía por aí, pois sí. Así que, Miguel, aí che mandamos a mozzarella, da boa conta dela, estaremos atentos a ver se superas esta receita de Carmela. Graciñas por atendernos. Nada, gracias a vos. E a seguir así. Esperemos que sí. Chao. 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 Tomamos boa nota desa receita, a verdade é que ten moi boa pinta. Vamos a ter que experimentar a ver se facemos tamén algún día esta receita. Bueno, nós timos aquí, xa vedes, un lote de cousas. Vamos a comezar facendo este preve, este tipo de pesto. Mirade, para isto vamos a precisar. Aquí temos 2 dentiños de allo, unhas follas de alfábega, un pouco de sal gorda, un queso curado tipo parmellano, galego tamén, e uns piñóns. Vamos a comezar torrando un pouquiño estes piñóns. Queremos darlle un pouquiño de torrado para que solten os piñóns, ao pasalos así pola tixola quente, soltan eses aceites esenciais que teñen e van a dar moito máis sabor e moito máis aroma, olor á cociña. Vamos a torrarlos aí un pouquiño e, mentras tanto, usamos o morteiro, que isto en todas as casas debería haber un, bueno, casi todas é o que hai, pero hoxe en día non se usa moito xa. Vamos a engadir aquí sal gorda, vamos a botarlle así, deixamos para o final a ver como nos queda, e estes 2 dentes de allo. Sacamos as pelas, cortamos así en anacos gordos, porque agora vamos a machucalos. Así, moi ben. Así. Sacamos estas pelas, cortámolo, moi ben. Retiramos isto e comezamos a machucar. Mentras non deixamos de lado os piñóns, estamos atentos a eles, vamos dando unha volta de vez en cando, mentras machucamos o sal e malo allo. O que vamos a conseguir aquí é unha pasta. Aí. Non queremos que se nos queimen tampouco, sino que se tosten e que empecen a soltar ese aceite que ten. Aí está. Moi ben, aquí seguimos facendo esta pasta. Nos vai a chegar esta sal, xa nos sobra. Guardámola para outra elaboración. E nada, seguimos aquí machucando. Isto tamén non podemos facer con un brazo batedor, pero bueno, non ten a mesma esencia, non é o mismo facelo desta forma manual, artesanal e máis romántica, se queredes chamarlle. Como se facía sempre. E así, machucamos. Aí está, xa. Vedes que temos aquí unha pastiña. Estamos conseguindo unha pasta que é o que pretendemos. Aí, que se vayan torrando ben os piñóns. Aí está. E nós seguimos dando aquí. Xa temos a pasta. Moi ben. Así está. Moi ben. Nada, os piñóns xa os temos tamén. Xa vedes que cambiaron de cor, que están collando así un pouco de torradiño, que ulen xa de maravilla. Aí están, xa suficiente. Vamos a engadirlos aquí a receita, a este morteiro, para machucalos así. Moi ben. Ui, como arrecenden, A verdade é que é unha pasada. Simplemente os froitos secos, se os pasamos así por un pouquiño de calor, é unha pasada como os brotan eses aromas, como eses aceites esenciais que teñen. É unha maravilla. Ben, machucamos ben. Aí está. Moi ben. Aí temos. Ves que o que estou facendo é unha pasta. Unha pasta con todos os ingredientes que se mezclen ben e sacarlle todos os sabores a todos os ingredientes. Aí está. Así, moi ben. Vamos a botar unhas folliñas de alfábega. Botarlle a metade primeiro. Así, machucamos. Aí está. Machucamos ben para que se vaya incorporando a esta pasta. Vamos a botarllas todas. Así. Por aí.
e vamos a seguir dándolle. E vos digo, isto é un ratiño que nos leva a facer isto, pero bueno, sempre sabe mellor feito así a man en un morteiro que feito ca batidora. Para min as cousas sempre perden, ca batidora perde un pouquiño. Así, machucamos ben. E ben, agora que xa temos así máis ou menos incorporado, vamos a botarlle queixo. Queixo tamén lle vamos a botar así en 2 veces. Aí, botamos a metade e seguimos mesturando. Aí temos. Vamos a botarlle o resto do queixo. Aí está. Moi ben. Así. E isto para lavar. Moi ben. E seguimos nada. Isto nos leva máis que 4 ou 5 minutiños. Tampouco non é tanto, non? Simplemente facer esta pasta. Agora quédanos botar un dos ingredientes tamén principais que ten esta salsa, que é o aceite de oliva virxen extra. Vamos a incorporarlle así un pouquiño. Aí. Vamos a ir botándolle pouco a pouco tamén. Así, mesturando. Aí está. Xa temos aquí unha pasta. Vamos a darlle un pouquiño máis e engadirlle un pouquiño máis de aceite. Aí está. Con este é suficiente. Así. Moi ben. Xa o temos. Si fose para botar cunha pasta directamente para cocer unha pasta tal, tamén nos valdría así, pero faríamoslo un poquinho máis. Pero neste caso, que vai a ser parte do quiche, que vai dentro do preve todo que facemos para o quiche, pois así nos vale perfectamente, porque logo vais a cociñar no forno. Tampouco queremos que facer un preve demasiado solto, non? Que dé sabor a toda a quiche, que... Aí está. Moi ben, xa temos. Isto xa o deixamos por aquí, pasamos unha balletiña. Aí está. Ben, para a base da quiche podemos utilizar, ou podemos nos facer unha masa quebrada, ou unha masa brisa, pero neste caso temos unha comprada no supermercado, que temos ao alcance unha boa masa, que hai masas de boa calidade. Aquí temos, poderíamos facela perfectamente, moi sinxela, unha masa. Collemos o molde, moi ben, e vamos a colocala dentro do molde. Si damos a volta, aí temos. Moi ben. Vamos a cubrir todo o molde, polas beiras, así, por todas as beiras, que quede igual por todos lados. Mais ou menos unha masa destas xa ven para un molde destas de sobre 30 centímetros que anda este molde, pois estas masas xa son as adecuadas para este tipo de moldes que son para estas elaboracións, para estes quiches. Pero é importante repartila ben, eso é, para que despois non se nos saia, non quede un lado sin... Moi ben, pois xa temos a masa. Este papel, tirámoslo, e vamos a picala cun garfo. Vamos a facer un pouco de picala un pouquiño. Aí a masa. Moi ben. Sinxelo. Vamos a co recheo. Vamos a comezar cos tomates. Temos uns tomates lavadiños que o que imos a facer con eles é escaldalos para sacarlle a pel. Queremos que non estorbe a pel aí a hora de comelos. Para iso, vamos a poñer xa un recipiente con auga aquí ao lume. Xa me colla un pouquiño de auga. Moi ben. E poñémolo aquí ao lume. Prendemos o lume. Aí está. Vamos a engadirlle un pouco de sal nesta auga. Así, un pouquiño de sal. Moi ben. Os tomates, para sacarlle a pel, hai varias formas de facelo. Que me querías, veciño? Ola, Isa. Ai, eu non chamei por ti. Como que non? Non, eu non chamei. Non Pero serás... eu escoitei, Bueno, tío, o que pasa que tiñas ganas de tomar un café ou algo e viñas aquí a
No, para min pareceu que me chamabas e dixen eu, vou logo, se me chaman teño que vir. Chamaríache de todo, porque me debes un lote de tuppers e estaría chamando de todo. Dicía, esta Isa... É non, verdade, ao é mellor, verdade. Pois lembreime, pero non daban limpos. non estaba ni Dixen eu, claro. bueno, outro día xa si eso. Sí. Vou ver, a lo que vas facer. Pois mira, Escaldar os estou tomates. aquí a escaldar os tomates, porque vou facer unha kitchen, que teño aquí xa para facer. Teño aquí auga ao lume, que se me apagou o lume, mira ti. Ai, vei, se pon eu, que entrei Foches ti que entraches con tanto aire que xa se me foi hasta o lume. Xa apaguei o lume. Claro. Nada, vou a poñer esta auga a ferver con un poquinho de sal, fago esta cruz dos tomates e metos aí para escaldar. Escáldalos. Que se parece? Papelalos. Claro. Moi ben. Pero eu sabes como fajo? Porque isto, bueno, miña pobre, a miña nena non lle gusta nada topar a pel dos tomates, Hai nas xente que non. comidas. Sí, é incómodo, A a mí non me estorba, verdade. a mí non me estorba. Pois eu tamén se pode ou quitollas. Menos no gazpacho, que total, como vai ali todo enteiro, verdade? Todo vai machucado. Sí, bueno, hai xente que Aí coa non o te enteras. gazpacho, pero bueno. Sí, aí non te enteras de nada. Pero eu este fago no microondas. Aí xa Anda. non fervo a auga. Bueno, no microondas Oiches. podese facer moitas cousas, a verdade, pero o dos Moitas. tomates, a verdade, que nunca o fixen, Ai, pois facémolo aquí rapidamente, xa verás. Que che dixo, sobrache un tomate ou que? Bueno, Ali deixarei un tomate, a ver, vouche deixar un de momento, non vai a ser que saia mal, Da neveira ou, a ver, No, un para ti. mira, deixo un destes. A ver, vale. Que É precisas? a ver, se tes a tapiña esa do microondas, ou un pouquiño... Pois non teño, a verdade é que a tapa de microondas non o teño. film. Film de cociña, sí Film, que sí, teño, sí que che podo prestar. Isto tamén, a verdade é que sirve para cociñar moito, e para o micro e todo, o A film. verdade é que sí, É De un- canto nos apuros nos quita, Bo, non sabes ti ben. Xa. Pois tapámolo. Pero isto non a reventará ni furámolo. Claro. Claro, hai no que furar un pouquiño, porque ao non se as tapas xa traen os buratiños, só. Pero daquela este furámolo Facemos un uns pouco. buratillos logo así. Claro, aí está. Aí va. Efectivamente, para que non rebente. Isto vai ao micro. Moi ben, pois eu vou meter aquí, de momento, como non me fío moito, vou facer de forma tradicional. Eu vou nos meter aquí na auga e que vayan pelando aí un pouquiño. Que non se fía de él. Xa verás, mira, puxenlle un minuto. E Como agora... estaba atenta, E agora, aquel vai facer o mesmo que aí. Claro, Pero sí, sí. bueno, é versión A ver, no rápida. microondas fanse moitas cousas. Eu o que Pois- fago é, con esta auga que a poño a ferver, unha vez que empezan a cocer un poquinho nesa cruz que lle fixen, Sí. pois empezan a abrir. E collo, que teño aquí xa preparado no conxelador, xa verás o truco, porque este é o meu truco, A ver. que teño auga moi fría ou auga con xeo. Claro. E así o contraste, o sacalos Xa de aquí, pela. claro, cando saque de aquí, botos aí, e xa axuda a pela xa sale a pel sola. Pero aí tamén podemos poñer o meu do microondas daquela. Está ben. Xa vai salir moito millor, xa lle axuda. Tamén é verdade. A ver. E canto lle das aí no microondas? Un minuto 20, depende. Este puxenlle un minuto, porque Pero non influe a rasa do tomate, non? No. A ver, xa se despejou un pouquiño. Bueno, e lle falta outro pouquiño. Pois Pero de- ves, pasa o mismo que a ese, vais pero abrindo. mellor- Sí, si o botámonos xa na auga ou queres lle dar máis tempo? Bueno, vou dar outros 20 segundos, Vale, veña. dalle un pouquiño. Aí está, xa verás. Moi ben. Pois outro día, o meu amigo Alex, sabes, falando do gazpacho, díxome el que dome unhas receitas tamén. De gazpacho? Sí, de Aquí en gazpacho. Galicia non somos moi consumidores de gazpacho, Non, Non, pero a el verdade díxome que- que o fai de fresa e pon a mesma cantidad de tomate que a de fresa Ajá. e está boísimo, espectacular. É de sandía, tamén o fai. moi ben, sí, agora hai fanse gazpachos de un montón de cousas que non sei se se lle pode chamar gazpacho tamén. É como Xa. Ui, bueno, se nos escoitan por aló dirán que non, aí- que eso non é gazpacho. é como os valencianos que unha cousa é paella, outra cousa son arroz con cousas. Bueno, eu fajo arroz con cousas moitas Claro, eu veces. tamén. Bueno, a mí me gusta Échalo, moito o mira. arroz e me gusta moito a paella. Pero bueno. Mira xa, bueno, ahora está bueno, pero quente, meteo aquí na agua fría, Mira, pa aí, sabes? ves? Mira. Ala, Vamos vou a traer que facer a quitar proba. os dedos. Sí, Efectivamente. eu teño unha zapatilla verde unha man, xa sabes. Mira, Que a pues, min queimame, pero... aquí botámoslo, Pinches. fíjate, con contraste de temperatura. Do frío, sí. Claro, igual que estes, voy a dar a voltiña a este, xa verás. Sí. Ahora así vemos na cruz que empeza a pelar. Bueno, eso é o de sempre, claro, eso é verdade, a ver, sí. é a forma que eu, Sí. como normalmente fago bastante cantidade, pois sempre Sí. fago así. É unha forma incluso
teño os pelados tamén a min como me gusta moito, e cando fago brasa, na brasa, xa. porque aí metes unha berenxena, uns tomates, un pouco de pimento, que eso despois pelas e fas unha escalivada ali, Sí, total. Eso é unha maravilla. Moi fan tamén, sí. E despois tamén hai xente que fai é prender o lume este, e co lume tamén lle fai un corteciño e pasos así un pouco polo lume e tamén pelan. Sí, bueno. A mí non me gusta tanto porque colle así o saboriño a veces mellor, a... sí, non? Pero sí que na brasa, bueno, brutal. Pois, ora, en lugar do lume, microondas. Claro. E isto, claro, home, pos que andamos sempre así. así. Tes por aí o pratiño... Ai, pois xa aquí para atrás. Nada, colleme a fonte esa rectangular. Ou esta, sí. Sí que é así xa os... Pos que andamos á presa, este vainos moi ben, o máis para facer un. Efectivamente, se faz varios, pois sí, eu tamén pondría o cunco, pero Claro, senón, sí, pois mira, salelle ben, A verdade, salelle... Pois creo que xa vou usar máis o microondas, Bueno, este é para eu, se fago un pa nena nun momento, tal... Pois mira. Sí, bueno, xa casi como os meus do lume, pero bueno. Casi. Sí. Bueno, igual tamén este tomate non estaba tan maduriño, e igual tamén iso influe, non? Pero mira, salelle ben, 10 segundinhos máis ao millor, va. Sí, non, está ben. O que pasa é que no microondas hai no que controlar moito, que se lle das demais, esparrucha e xa bota o líquido todo, xa bota fora. Xa bota fora. Claro, pois mira, quedou ben. A verdade é que... Eitas, bueno, xa aprendín algo contigo, Ala, ves? Pois mira, eu vou xa podo marchar, se non me chamabas... Vou apagar xa o lume estes, eu vou facer do meu xeito. Agora que están xa así, xa botámolos aí, e co cambio de temperatura, enseguida se abre eso e empezan a... E xa verás que rápido se pelan. Eu xa sei, o que non é para min, bueno, hai xente efectivamente que non lle molesta, pero eu sinceramente se podo tamén lle quito, Agora, co conto da nena, pois eu quito para todos, Claro, eu para estas elaboracións... Sí, déixame, por favor, que... Eu para estas elaboracións sí que yo suelo quitar, porque sí que poden estorbar un pouco, ainda que, fíjate, eu voulle botar tamén estes, que son pimento, ou que son tomates secos, que fan moito alá en Italia, e utilizan todo este tipo de elaboracións eles, e estes teñen a pel tamén, en cambio, non estorba. Unha vez que se fai dentro, pois... Sí, non estorba tanto como a outra. Bueno, pois nada. Bueno, pois deixote. Eu sigo aquí traballando, que, bueno, viches que mozzarella, cuidado, que mozzarella... En trenza ou que? Era maravilloso, a mulleriña esta que fai é un, non sei como tal, fai, diz que fixe unha trenza unha vez de 5 kilos. Jesús, así de mozzarella? De mozzarella, é un artista. Sí, madre mía. Bueno, non vexas ti o noso compañeiro Rafa aí que... Xa me imagino. Bueno, xa o chamarei un día. Moi ben, Isa. Pois nada, moitas gracias polo truco, Nada. Bueno, xa es. Tiña ganas de leria hoxe a veciña, Xa pensou que a chamara, pero eu creo que o que viña era a ver o que estaba facendo. Xa algo lle ulía por arriba, viña a ver o que estaba facendo. Pero bueno, así tamén botamos unhas risas e... así. Bueno, xa vedes que isto é moi doado de facer, que a hora que xa lle sale a pel soa, simplemente con este truquiño de facerlle esta cruz e ese cambio de temperatura da agua quente e agua ben fría, incluso se tendes un pouco de xeo botadollo nesta auga, perfectamente. Nada, vou aquí a rematar de pelar isto. 3, solo me queda un. Así. Bueno, isto é moi doado, E así temos o tomate en dúas texturas para botarlle a esta quiche. Que é unha receita que, bueno, cada vez se consume máis e que, bueno, tampouco é de comer todos os días porque leva un pouquiño de calorías de máis, pero, bueno, así de vez en cando, un domingo ou algo, un día que fagades cos nenos, pois é maravilloso. Bueno, botamos isto para aquí para lavar. Aí está. Botamos as pelas para o lixo. Moi ben. E temos xa o tomatiño. Listo. Vamos por aquí. Bueno, xa se estaban comezando a poñer aquí na quiche o tomate seco. Vamos a colocalo así por todos lados. Así estiradiño. A mí me gusta bastante este tomatiño. Este tomate, co preve este que fixemos, quédalle, pero de luxo, Así, con este, así. Eu creo que xa é suficiente, este reservámonos para outro día. Moi ben, vamos a engadirlle o que é a mozzarella, que ten unha pinta, pero boísima, ten unha pinta espectacular. Vamos a cortar así unhas rodas, aí, a ver se me sobra un pouquiño para despois, para quedarme ben para merendar. Así, cortamos unhas rodiñas e vamos ir estendéndoa tamén por toda a kitchen, por aí, que
que cubra tamén así os tomates secos. Aí. Vamos a cubrir ben. Así. Bueno, con dúas xa vamos ben sobrados. Ademais, fixadevos que elasticidade que ten esta mozzarella, é unha pasada, eh? A verdade é que estou sorprendido, non a coñecía e me sorprende gratamente. Moi ben, esta reservámola para merendar papá. Vale, xa temos o tomate seco, temos a mozzarella e vamos co tomate fresco. Vamos a cortar tamén así en rodas, para que se note, para que se vexa e cada porción de quiche que cortemos que teña un pouco de tomate. Este de aquí cortamos así e isto desbotamos. E vamos colocando así tamén. Por aquí, así, estes anaquiños así. Vamos con outro. Moi ben. Colocamos por aquí, así. E con este temos suficiente. Con 2 tomatiños temos xa suficiente. Vamos a pasar unha balletiña aquí e traballar limpo. Así. Moi ben. Sabedes que hasta ahora as elaboracións son moi doadas, non? Aí temos por aquí, así. Vamos a reservar xa estes tomatiños. Moi ben, para outra elaboración. Non me diredes que non vai tendo boa pinta isto, eh? Temos o noso pesto que facemos, que temos aquí xa no morteiro, que lle vamos a engadir agora. Bueno, moi ben, isto para lavar, vamos a unha culler e vamos a ir botando un pouquiño desta pasta que temos deste pesto, estirar así por riba de todos os tomates, da mozzarella, aí, un pouco que cubra todo. Moi ben, bueno, isto está recendendo, bueno, xa teño unhas ganas de probala que non vos podedes imaginar. Buah, que pintaza. Todo, xa vedes, son produtos naturais e produtos que temos ao alcance de calquera de nós, que temos pola casa. Moi ben. Ben, xa temos o que son os ingredientes de base, xa os temos todos montados. Agora faltanos facer o que é o preve que vamos a botar para cubrir todo e que logo, cando metemos no forno, calle e faga esa quiche que desa cremiña ben calladiña e tan saborosa. Moi ben. Vamos a coller un cunco. Temos por aquí un cunco. Moi ben. Leite e tona. Xa vedes, máis ou menos medio vaso de cada unha. Aí temos. Mesturamos. Temos 3 oviños. Aí vai. 1, 2 e 3. Aí vai. Ben, isto para lavar. Vamos a pasarlle unha balletiña os coitelos. Así, moi ben. E coller un batedor. Vamos a engadirlle aquí unha pelisca de sal, porque recordade que o pesto que fixemos, o preve este que fixemos antes, xa lle botamos sal gorda, polo tanto non precisamos moito sal. Vamos a botarlle así unha boa cantidade de pementa. Isto ten que levar un puntiño alto de pementa, que isto vai a levantar ainda máis todos os sabores desta receita. Aí está, moi ben. Agora, cun batedor, mesturamos. Fixadevos que ao final a mestura esta que facemos aquí ven sendo similar a unha mestura de un flan ou de calquer outro callado que facemos. O que fai esta mestura no forno, o engadirlle aquí, vai ser callar e queda como xa un flan con todos estes ingredientes no medio, non? Entre a nata, o leite e os ovos, pois ao final pois queda eso, como unha cremiña, como un flan,
callada que une a todos os ingredientes. Moi ben, isto simplemente misturar. Vale. E xa o temos. Ben, agora incorporamos aquí. Bueno, mirade que pintaza que ten isto. Que non se nos saia por fora. Aí está, xustiño. Nin que hubiéramos medido. Ben, nos queda queixiño relado. Neste caso, San Simón da Costa, que lle vai a dar un toque afumado, fora de serie. Por riba, así este queixiño. Moi ben. Así. Buah. Perfecto. Aí temos con todo o queixiño ben repartidiño. Ben, repartimos ben por todos lados. Vamos a coller a bandixiña de forno, porque isto é moi delicado para levar ahora así para o forno. Moi ben, aí temos. Pasamos unha balletiña. Así. E listo. Bueno, vinde comigo. Vamos a metela ao forno. Aí vai. Temos o forno xa quente a 180 graus. Con calor por riba e por baixo. E agora damos a bendición. Esperadme 30-35 minutos vai levar para que quede ben callada. Nada, vémonos nun intre na mesa para emplatar. Tomade nota, así se fai unha quiche de mozzarella, tomates e pesto. Torramos os piñóns nunha tixola. Facemos unha pasta cos allos e sal gordo e machucamos mentres engadimos os piñóns. Agregamos as follas de alfábega e o queixo relado, sen deixar de traballar a pasta. Incorporamos aceite ata que o pesto colla consistencia e reservámolo. Estendemos a masa cremada nun molde. Escaldamos os tomates e quitamos a pel. Repartimos sobre a masa a mozzarella, os tomates secos, os tomates escaldados e o pesto. Batemos os ovos, a nata e o leite, salpementamos a mestura e vertémola no molde. Para rematar, repartimos por riba o queixo relado. Metemos a quiche no forno, xa quente a 180 graus, uns 30 minutos. Bo proveito! Familia, mirade que pinta que ten este quiche. Non me digades que non é un espectáculo. Vamos a poñerlle unhas folliñas de alfábega que utilizamos no preve que fixemos para acompañar. Bueno, está para poñerlle un piso no centro de Santiago. Non me diredes. Recordade que nos vemos mañán. E paso lista. Oh.